Seguro que vos tamén tedes esa serie ou xogo que amaste desde crianza que, por sorte ou por desgraza, hoxe aínda sodes un pouco escravos dela. As persoas que fostedes así un pouco frikis na vosa infancia seguro que entendedes o que quero dicir con isto. No meu caso, e que me perdoe antes de nada Pokémon, diría que se trata de Inazuma Eleven, que me acompañou tanto nos seus xogos como no seu anime durante toda a miña vida. E non é para menos, unha franquía en que os xogos foron feitos con tantísimo cariño no seu día que se notaba que escuitaban os fans nunha época en que non era tan común pola dificultade dos canais de difusión. Detalles como que en todos os xogos tiñas disponível até o xogador ou técnica máis recóndita que se che pudera ocorrer por se ese era o teu favorito, ou postgames inmensos que daban para exprimir os cartuchos durante centos de horas. Todo isto nunha franquía que coordenaba xogos, anime, merchandising. Level 5 tíñanos no seu. Mas chegou ese momento, Galaxy e a decadencia que sucediu. Para quen non estea familiarizado co lore e respecto de Inazuma, na localización fora do Xapón do xogo que pecha a triloxía de Inazuma Eleven Go, Inazuma Eleven Go Galaxy, Supernova e Big Bang, sacado en 2023 no Xapón, tiveron problemas legais cunha empresa alemá de computadores polo uso desta palabra, Galaxy, algo que soa chiste malo tendo en conta que é unha palabra de uso común. O xogo estaba previsto para sair do Xapón entre 2015 e 2016 e Level 5 tardou 3 anos en gañar a disputa legal, polo que en pleno 2018, ante a morte da consola que daba soporte ao xogo a Nintendo 3DS, decidiuse non sacar o xogo fora do país de orixe. Primeiramente, isto en sí xa parecía un pouco cuestionável, quero dicir, cando traballas cunha IP con tantísima fanbase como esta, por moito que saques a traducción tarde, sabes que, como mínimo, vai pagar os custos de produción da mesma. É unha forma de ter un detalle ca xente que che segue, mas ok, podo entender esta decisión de forma isolada, mas isto só foi a primeira pedra dunha montaña que crearon de desleixo a franquía e sobre todo fora de Europa, onde existe unha comunidade de fans enorme, posiblemente superior a xaponesa. Entre estas faltas de respeto podería enumerar a non saída do Xapón de Inazuma Eleven Strikers 2013, a non publicación das claves que si tiñan programadas para obter xogadores secretos en Inazuma Eleven Go Chronostones, o xogo anterior a Galaxy, a mala comunicación fora do Xapón de Inazuma Eleven Ares e Orion, os animes que continuaban a franquía, ou tamén o bloqueo regional do Gachapón para smartphones Inazuma Eleven SD, último xogo oficial até o momento. E toda esta intro era para chegar ao punto principal do vídeo. Os 13 retrasos de Inazuma Eleven Victory Road. Vedes, o obxectivo deste vídeo non é enumerar todos os adiamentos que sufriu Inazuma Eleven Victory Road, xogo que está aínda por sair, que sucede a Inazuma Eleven Go Galaxy lanzado en 2013. Se vos interesa, deixo-vos na descripción este vídeo de Holders onde vos explican todos, aínda que claro, falta un por mencionar porque desde que lanzaron este vídeo aínda se adiou outra vez máis. E foi isto que me desbordou completamente. Cheguei a un punto no que a franquía pola que debesía xera en min ser o hype. Teño aínda pendente de ver o filme promocional do novo xogo porque son absolutamente incapaz de me relacionar con esta franquía sen pensar en todo o que están a facer. É que non podo entender como mentres os fans lanzan traduccións enteiras de xogos ou fangames incríveis, a túa resposta é deixar a xente esperando 12 anos por un título. Cousa que entendería se esta fose unha saga con pouco apoio, mas é que estamos a falar de que nos primeiros días que había a posibilidade de reservar o xogo acadou o top 3 en Steam e PlayStation Store. E todo isto despois de que dixan que o xogo nem vai sair inteiro, ademais de contar só con 2 pistas de audio inglés e xaponés, sen lanzamento físico e un early access de 10 euros, cousas que no antigo Inazuma Eleven serían impensáveis. E repito, que fixo Level 5 tras ver a aceptación tan boa do xogo? Postergalo ca data oficial dada. E foi neste mesmo momento onde entendemos por que Nintendo tivo reticencias a polo na eShop como se fixaran Steam e PlayStation. Isto é claramente o que máis clarifica o sentimento do fan. Se os adiamentos fosen ca idea detrás de nos ofrecer un mellor produto, entenderíamolo facilmente. Mas non é así. E custa entender que sen cambios de directiva nen nada máis detrás, a Level 5, con Akihiro Ino que tan ben nos tratou antano, hoxe nos faja isto. En fin,
Como podestedes notar, este vídeo está feito máis en quente que a tónica xeral do canal, porque quería desafogar os sentimentos que teño por todo o que xira alrededor de Inazuma Eleven Victory Road. E sen ben que podo dicir agora o que queira que cando teño o xogo nas miñas mans von ser o primeiro en gozalo como aquela crianza que vía Shaun Frost todas as mañáns querendo ser el. E dade por feito que ides ter vídeos de Inazuma unha boa temporada por aquí. Se ti tamén estás pendente de todo o que está a pasar co xogo, faimos saber nos comentarios e poderemos falar do tema. Nos vémonos na seguinte.